Sentiche que unha vez que a vida é un caos, que vives demasiado, que non paras de correr, non sabes hacia onde, non podes parar, porque un minuto só has empezar a recordar. E agora que me estás, preguntas xa sobran. Non mires hacia atrás, non busques respostas, que non atoparás. Buenos días, amigas, amigos, compañeros e compañeras. Iniciamos este quinto congreso, congreso, agora xornada de reflexión, onde os novos escritores e escritoras afrontades a nova realidade a se concretar no propio feito de ter que ser celebrada co único patrocinio da Consellería de Cultura do Concello da Coruña e, ademais, do habitual de Cedro na vicepresidencia da Diputación. Por ter retirado o apoio en súa totalidade a Dirección Xeral de Xuventude, así entón non só enfrentadevos a preocupacións propias dos máis novos escritores e escritoras, sino que aparece unha nova realidade, esta nova situación aos saberes o que disminuíu co decreto do plurilingüismo, o idioma no ensino, a cada vez máis precaria posibilidade de publicar, na que sempre están perdendo os xéneros de menores lóxicas de mercado, como son a poesía e efectos dramáticos, xa que sabedes que os presupostos da Consellería de Cultura foron reducidos entre un 30 e un 50%, que se concretan agora nos presupostos deste ano. Sempre nesta asociación os máis novos fostes parte do presente actuante e non do futuro. Esta é a razón de que a vicepresidencia da asociación ostente unha escritora nova, unha nova escritora. Este é o voso tempo, pois falando en clave de futuro, agora sí, nunca estivo tan en perigo o idioma como ferramenta de creación, senón tamén, e isto quería remarcalo, o papel do escritor e a escritora como instrumento de dotar a sociedade de calidade democrática e ser conciencia crítica, cívica, ética da propia sociedade. Dicía que este é o voso tempo, sabedes que os escritores galegos vimos de moi lonxe e para moi lonxe imos. Nunca nos foi doado abrir camiños incertos sempre, soñar horizontes que traballosamente convertemos en terra firme, onde reclinar as palabras, as azas e de novo erguer os ollos para máis alto voo. Dicía Castelao no seu dibuixo que a nosa terra non é nosa, e quizáis por iso esta certa orfandade que nos produce a todos e a todas non ser donos da nosa terra, fai que os escritores e escritoras veñamos ou vayamos de xeración en xeración conxuntamente irmáns maiores e máis novos, cuestión de edade, non cuestión de traballo literario, construindo un camiño sempre inacabado e que está sempre a comezar para que a nosa historia continue. Lo que leva a esta mesa é o seguinte, como todos sabedes, é que ten a poesía que poucos a len, pero todos a precisan. É unha pregunta que de seguro moitas e moitos dos que aquí estades alguna vez os fixestes. É unha pregunta cunha resposta pois non moi doada de responder, quizáis porque pon en valor a subjetividade da mirada, ou quizáis porque subraya a idea de que aquilo que realmente ten que ver coa arte, sexa na disciplina que sexa, descoñece de fórmulas exactas ou respostas inmediatas. Respostas que nesta mesa aparecerán de seguro en forma de procesos inevitables, de ideas imprescindibles, de recapitulacións básicas, e como non de poesía necesaria. Poesía necesaria, a poesía como xeito de vida para algúns, como fonte de olladas para outros, como tranquilidade, remanso, arma roxadiza para outros moitos como revolución, segundo caso,
para a maioría, pero necesario. Dende co cotiá o reformulado, dende o silencio das devesas as tonalidades máis altas das sinfonías urbanas. Para falarmos de isto, para falarmos de moitas outras cousas que seguro irán saindo neste tempo de encontro, pois teño o prazer de presentarvos, teño o prazer de teros comigo aquí nesta mesa a Álvaro Negro, a Celso Fernández San Martín e a Oliver Laxe. En conclusión, un artista plástico, no caso de Álvaro, un filósofo, un contador, un narrador oral, un poeta, no caso de Celso, un cineasta, no caso de Oliver, pero máis aló da trayectoria máis ou menos complexa, máis ou menos formada que teñan os integrantes desta mesa, dos premios e dos reconhecementos que poden ter cada un deles, porque os hai, porque os teñen, porque son moi importantes e porque en algún caso case son fitos, digamos, na cultura galega contemporánea dos últimos tempos, pois quizás debemos limpar a ollada, non? Desbotar todo isto do que vos acabo de nomear, os reconhecementos, os premios, e quedarnos con eles, co que nos teñen que contar, pois como traballadores de imaxe, non? Como traballadores do situal, da materia, do discurso artístico e da palabra, quedarnos co que nos teñen que contar. En definitiva, con aquilo que dentro das súas propias disciplinas eles miran, collen, adoptan, transforman, metabolizan e finalmente devolven ao mundo e ao poético tamén. Quedamos con eles, comenzamos con Álvaro. Bueno, hola a todos, muchas gracias por la invitación. Eu de feito, cando un día me chamou, pensei que era un erro que chamaba o meu irmão, non? Porque é o escritor, non? Pero, bueno, é un placer estar aquí e eu vos agradezo a vosa presencia. Eu plantexei estes 20 minutos pensando na maneira que para mí a poesía é importante no meu traballo. Esa non só a poesía, mas mesmo o poético. En este sentido, se hai un escritor que, digamos, foi fundacional na miña trayectoria e me leva acompañando durante todos estes anos de unha maneira, digamos que con diferentes intensidades, é Peter Handke, o escritor alemán. Precisamente, el ten un libro que digamos, reúne a súa poesía, que se chama, curiosamente, Vivir sen poesía. En ese sentido, parecíame como axeitado recuperar ese título en función do que imos tratar aquí, non? Se pode ou non se pode, ou de que vai isto da cuestión do poeta. Neste sentido, o título da miña intervención, Vivir sen poesía, isto entre Peter Handke, Meisel e alguén máis. O onte cronometrei por facer a prova de tanto escribir a mí que me pasara un huevo, pois vou tratar de resumir en palabras un pouco todo escrito. E despois se publican ou se pode pasar por email e quen quera ler con calma, pois xa o pode facer. Eu quería empezar por este vídeo que creo que resume un pouco ou pode servir de punto de partida de todo o que quero falar.
Bueno, como puedes comprobar, digamos que o vídeo empeza con imaxes da película Ceo sobre Berlín e digamos que todo o texto foi escrito polo propio Hanke para Wim Wenders. Digamos que as partes do guión que escribiu Hanke son precisamente os diálogos dos anxos. Bueno, non sei se coñece esa película, pero básicamente resumindo os anxos que sobrevoan a cidade, digamos que son testemunhas da historia e da intrahistoria, digamos así, dos pequenos acontecementos, digamos, do día a día, das tragedias, alegrías, sufrimentos da xente e dos seus habitantes. E digamos que entronca moito coa propia escrita de Hanke nesse sentido, non? Porque digamos que Hanke sempre nos leva a esa especie de personaxes solitarios que percorren espacios e que nos sitúan nesa especie de territorio do límite, sempre, non? Un pouco, non? Unha especie de lugares que eu penso que na película de Ceo sobre Berlín sí que se ven desa maneira, non? Nesa especie de posición casi de dos anxos de Rilke, non? Digamos, no sentido que son como demasiado velos para ser humanos e ao mesmo tempo son costa de chegar ao divino que queren quedar como na terra nesa posición do humano, non? En ese sentido, recordo que na miña estancia en Berlín durante meses eu estaba a pasear cas miñas campas
buscando como as miñas imaxes, digamos, buscando ese espello de imaxes que me devolveran, que me, digamos, provocaran o meu propio autorretrato, como a través do meu ollo de conformando, digamos, o meu relato da miña experiencia, non? Curiosamente, ao final, un día que estaba a pasear, recoñecí un dos espacios, ou o espacio recoñeceu a mí, non sei como foi. E dime de conta que é unha das localizacións da película. Revisei, e a partir de aí fui facendo como percorridos por eses espacios buscando imaxes. Ao final cheguei a Galiza con moitísimo traballo feito e foi un proceso de creación do relato a posterior, realmente. Digamos que foi casi un proceso de 2 anos onde tanto nas imaxes fotográficas como nas videográficas pois fun atopando, digamos, unha narración. Esa narración derivou tamén no que foi o final deste libro, que, digamos, ordena, digamos, conceptualmente e poéticamente toda a miña selección de imaxes, digamos así. Eu dime de conta que o carácter propio desas imaxes era basicamente poético. Hai unha narración poética moi no sentido de Hanke, que sempre se move nestes límites onde o narrativo é poético e poético é narrativo, digamos así. E dime de conta que, claro, eu non era escritor e precisaba certa axuda, non? Entón, pedí a colaboración do presente aquí de Celso, máis de Chus Pato e o meu irmán Carlos. Máis que nada porque era xente cercana que, digamos, pudimos compartir a experiencia en sí, non? Foi un proceso moi interesante porque esa mirada dende fora deles, da súa escrita, meténdose nas miñas imaxes, conformou unha segunda historia nova, digamos así. E me di conta que a súa escrita poética metíase no meu relato dunha maneira realmente interesante, porque o problema desto de traballar entre a palabra e a imaxe sempre a mesma, que ilustra que, non? Digamos así, cal é o equilibrio, o peso entre as dúas linguaxes. Por exemplo, neste vídeo, unhas cousas que a mí me interesan é precisamente como o actor consigue facer dun poema algo que soa, digamos, real. O sea, o que se di é moi denso, o que se di é poético, pero non soa falso. E unha das cousas máis complicadas que calquera pode facer a prova é colocar unha imaxe e recitar por riba. Normalmente hai un desequilibrio. É moi complicado que a imaxe e a palabra se integren de unha maneira que se abracen, non? Digamos así. Non sei como explicarlo. Neste sentido, tamén no libro comprobei que eles conseguiron un pouco eso. Claro, foi un traballo de varios meses onde foi feito con lentitude, foi feito con moitas conversas, foi feito con moitos paseos. Eles escolleron as pezas das que quixeron escribir. E digamos que todo eso conformou un material moi rico, penso, non? Que ao final eu só tiven que ordenar no libro. E curiosamente ese proceso tamén me serviu a mí para ordenar despois a posterior e no que foi na exposición do traballo, pues, a propia narración entre imaxes xa sen palabras, non? Entón, digamos que para mí foi como unha experiencia onde, digamos, aprendín a como conjugar iso, palabra, imaxe, pensar nos espacios valeiros, porque unha das cousas que máis me interesa da escrita é como un escritor é capaz de, digamos, suxerir cousas e que faga que ti completes esa especie de fuga, que ti completas o relato. Outro día, por exemplo, precisamente no final do xogo, fomos a ver a obra de teatro de Beckett. Unha das cousas que máis me impresionou foi o efecto a posterior, despois de ver a obra. Digamos que no momento ti estás metido na obra e escoitas frases máis ou menos con sentido, que máis ou menos te chegan, vaste da obra, volves, e sen embargo o pouso que dixo todo iso foi o que máis me sorprendeu. Horas despois era como que ainda estabas dentro da obra, incluso que había como un eco, unha resonancia, unha fuga de todo o efecto que ti viras no escenario, non? Digamos así. Bueno, digamos que o que quería falar un pouco desa experiencia, non? En si mesma, de como neste proceso de 3 anos que empezou, digamos, dende Berlín e rematou aquí na Galiza colaborando con eles, pois foi un proceso moi rico nese nivel de experiencia, digamos, de ver como se pode integrar o que é a escrita, o poético e a imaxe, non? E ainda sigo dando de voltas, porque
De feito, o que provocou iso é que a escrita en sí se transformara nun modo de traballo para mí, digamos así, non? Digamos que o estudio meu agora é escribir, en certa medida. É un proceso que teño casi como integrado a un nivel diario. Porque digamos que un artista plástico sí, traballa con imaxes, por suposto, pero ao final todos traballamos con ideas, non? En certa medida. E ideas que nos agroman, que nos veñen á cabeza e que nos circundan por aí, non? E me din conta que escribindo sen máis pretensión que escribir, esas ideas serán pensadas de unha maneira moi diferente que se simplemente as anotas como nun blog. E de feito estou dende o gran escribindo un texto que digamos é un pouco un diario, pero tamén non vou negar que está escrito con certa intención literaria, en certa medida. E hai fragmentos que eu penso que poden ser como guións dun futuro vídeo, hai fragmentos que van derivando no que pode ser a idea de unha posible serie próxima de cadros. Por agora simplemente teño idea de cadro tumba, é unha palabra que resoa na miña cabeza de fai meses. Ainda non sei que é, e ainda non entrei no estudio para saber que é un cadro tumba, pero é unha idea que se vai repetindo. É unha idea que xurge dese proceso da escrita diaria. Entón, outra das ideas que, por exemplo, me roda últimamente a cabeza é a idea de, precisamente, da palabra como imaxe. En ese sentido, por exemplo, hai unha... Bueno, non estou poñendo imaxes, pero tiña aquí preparado todo e ao final non me ensino nada. Ela falábame que desde Malarmé este poema, que foi o que inaugurou, digamos, esa idea da palabra como imaxe, neste sentido. Posou o alí do papel a disposición. Evidentemente, isto agora é como algo, digamos, que estamos acostumados, pero no momento sí que foi como un punto de inicio moi radical, non? Como ves, claro. E outra das cousas que quería ensinarvos e que me deu tamén pé a reflexión é a película de Green Unhas fotos na cidade de Silvia. De feito, esta película foi feita como un borrador para a película que logo fixo con actores, non? E sen embargo, me interesou moito máis esta. Por qué? Porque está feita só con imaxes fixas e texto. Non hai nin sequera música, non hai unha sonora, non hai... E unha das cousas que fala Green respecto a esta especie de experimento que fixo é que se deu conta de que a palabra ou intertexto é en sí unha imaxe, non? Entón, ese xogo entre imaxe e imaxe é moi interesante, parece que pode ser. Home, evidentemente, isto tampouco é nada novo, só hai que pensar na GT de Prismaker e moitos outros exemplos. Bos días. Eu vou ler unha amiga dun texto, cousa que non estuvo feito, pero por iso me parecía correcto. E despois hai dúas ideas coas que vou presentar algo, pero non é algo que teña que vai a ter un peso académico ningún. Porque se me fai moi difícil falar de poesía, e eu como non son filólogo, o análise da poesía e das condicións poéticas fanseme complicadas. Tiña que decir antes algo a tenor das presentacións. Cesario dixo: os poetas vimos de moi lonxe e de moi cedo. Que eu levantámonos ás 7 da mañá para estar aquí. E iso é literal e poético ao mesmo tempo. Sobre iso falamos despois tamén. Gustou moito que dixo Antía, que imos apretados de tempo. Pareceme precioso, ir apretados de tempo. E despois falaba dos premios e recoñecementos porque os hai, porque os teñen. E eu estaba descoitando, e claro, como na oralidade as palabras ás veces péganse, ou mellor por esa falta de tempo, eu entendí premios e recoñecementos, porcos hai, porcos teñen, dixemos. E sabía que estaba dicindo porque os hai, porque os teñen, pero se non é porcos hai, porcos teñen.
E despois Álvaro dixo tamén unha cousa moi interesante, dixo, referíndose a min, pedín colaboración do presente. E digo, eu só fago todos os días. O sea, do presente, do pasado e do futuro, do presente. E o do presente referíamos a min que estaba presente aquí, pero iso de que escoitas unha cousa, interpretas outra. No meu caso, é unha base fundamental para a poesía. Despois indagarei sobre iso. Sei que teño 10 minutos. 20. Se é moito tempo. 15, non, muller. 15 non, pois non vou pagar o que colleu. Pois mira, xa que dixeches 15, empezo a ler. Haberá uns 15 anos que alrededor dunha dúcia de poetas do país fomos convidados polo Consello da Cultura Galega a facer un recital en privado primeiro para recollernos a recitación por medios técnicos e despois de cara a un público na presentación do libro disco do grupiño que formábamos. Déronnos tamén un xantar e resultou... debía deixar 2 líneas de separación entre os... Déronnos tamén un xantar comendo e falando, houve un momento no que apareceron unha conversa aos nosos estudos e resultou que, excepto Estevo Creus e máis eu, todos os demais poetas fixeran ou facían algunha filoloxía. Onte fumo aos chinos só para preguntar a data aproximada da dinastía Tang, considerada como a idade de ouro da poesía tradicional chinesa. E dixeronme que iso fora lá polo 618 a 907 do noso tempo actual. Comentaronme de pasada que o emperador Qianlong, 1736-1796, publicara unha recolección completa da poesía da dinastía Tang, 48.900 poemas. Pregunteille se terían algunha antoloxía, e tiñan 2 con poemas desa época, unha escrita a mão nun caderno da escola pousado no mostrador e outra gravada en sobrerelevo nos marcos dunha porta. E non vendían ninguna, pero ensinaban as 2. Consultei despois un libro de Chen Guojian, publicado no 1992 en cátedra, polo tanto na nosa era, e titulado, que por iso o atopei, non? Poemas de Tang, Edad de Oro da poesía china. E decía exactamente o mesmo que me contaron, e ademais isto outro que traduzo. Chegue con mencionar que estes poemas, os 48.900, perdón, xa dixo mesmo, 48.900, dos que me falaron, representan, segundo se calcula, só unha 10ª parte do que se salvou da destrucción e do esquecemento, e que se deben á pluma de 2.300 poetas procedentes de diversas capas sociais, entre os que había artesáns, barqueiros, leñadores, criados de servir, letrados, nobles, emperadores, etc. Saltome agora ás consideracións socioeconómicas ata onde continúa escribindo. Así, os poetas esforzábanse por perfeccionar a súa técnica. Todo o país afanábase por estudar poética e todo o pobo se afeccionou á poesía. Presentábase un poema ao solicitar un emprego e adicábanse versos aos amigos que se despedían, etc. Recordo agora que o poeta palestino Mahmoud Darwich, nunha charla que dou aquí en Santiago de Compostela, eu sabía del a través de Emilio Araújo, que consideraba que era un dos mellores poetas do mundo. Aí soupen que tuvera unha visita de premios Nobel en Ramallah, de onde non podía sair, e soupen tamén que era un home que no seu recital de poesía enchía estadios de fútbol, como aquí, pero por distinto motivo, non? Concluo co texto que vou ler. E quero deducir algo disto? Pois non, digo como a capricho, como a que enxunta 2 menos aleatoriamente nun xogo, ou que ve unha cousa no chao bonita ou curiosa e que lle chama a atención e mira para o outro lado e dalle a vista noutra cousa curiosa ou bonita que tamén lle chama a atención. Entendo que todos esperamos conclusións dun encontro como no que estamos. Eu busco estímulos.
Entón, quería propoñer para empezar varios títulos para outra sesión de traballo. Por exemplo, un dos títulos que faría referencia a algo que eu vou tocar agora sería o dicir e o escribir. E que non se enrabe o escribir por poñer despois do dicir. Ese sería o título completo. Ou variantes do título desta mesma mesa. O título desta mesa é que ten a poesía que poucos a len, pero todos a precisan. Eu propoñería un título como "Precisan todos a poesía que len?" Creo que daría moito para debatir. Eu vou falar, por unha parte, da oralidade, de como para min é fonte poética imprescindible, ou se foi convertindo niso, e máis de outra cousa que son, bueno, que é Descartes. René Descartes. E vou ser moi breve, entón. A oralidade. Eu proveño do mundo da oralidade no sentido en que me criei nun lugar pequeno e me criei sempre rodeado de moita xente bella. O valor da lingua. O que a min me fixeron ver as conversas, os meus traballos de recolla, non de recolla poética, senón de recolla sobre memoria oral, é precisamente iso, o valor da lingua, a riqueza expresiva que ten a xente de máis idade, coa que, bueno, estamos convivindo coa última xeneración de persoas que se criou sin televisión. E iso non vai volver pasar nunca máis na historia. Xente que se criou falando. E o outro día en Braga dixeronme, comentando así cousas disto, unha profesora notou como certo tono de nostalgia pola miña parte. E, por como decía, entendín que lle parecía unha cousa pouco académica. E ten toda a razón, pero non quero que se entenda que eu, no que fago, teño nostalgia de un mundo pasado que as propias persoas maiores denostan bastante, sobre todo polas durezas da vida que pasaron. A miña nostalgia, e aí sí que emprego a palabra con toda a intención, non era aquel mundo senón dunha lingua rica, que dame igual que se xa culta, como se emprega moitas veces na poesía ou na literatura, ou que sexa a lingua falada, como a que eu non topo nas novas xeneracións, a pesar de ter anos de estudio ao longo. Non sei se a poesía aí podería facer algo por axudar. Vou ensinar un exemplo de como a min se me vai impregnando o tema da narración oral co tema da poesía. Hai pouco Emilio Araújo tivo a bondade de publicar este libriño no que somos 4 persoas a autoría do mesmo, e é froito dunha conversa de 3 horas coa señora Aurita de Xara, que ten 84 anos, coñeceu a miña avoa, e eu fui para lle preguntar un detalle de miña tastaraboa. Contoumo en 10 segundos e botou 3 horas facéndome unha panorámica de toda a xente en círculos concéntricos, dos veciños de aquí, dos de aquí, dos de aquí, chegando a nivel supraprovincial. As autoras, porque eu isto que me iba a preguntar da miña tastaraboa, a Aurita de Xara, súpero pola súa filla, Milagros de Xara. Entón, entendín que ela debía estar tamén no título. Pero claro, Milagros de Xara non sabía este detalle por súa nai, senón por súa avoa, Rosa de Pérez. Pois teño que meterlas ás 6. E despois puxenme eu. O título do libro é Arroz en branco con corazóns cocidos. É un libro de poesía. Calquera persona que lee este título e o vexe na sección de poesía entende inmediatamente que isto é unha metáfora. Ou non? Non? Pensei que había máis na mesa. Arroz en branco con corazóns cocidos.
bueno, podes entender como unha metáfora, non? Como que un quere dicir algo máis que o literal. Bueno, pois, a miña esta é unha cousa así chusca que eu fixe, pois sino de título a propósito, porque é un feito de estricta literalidade. Ao cabo de 3 horas, el abre un baúl e doume unha dúcia de ovos que guardaba en almacén nun dos baúis que trouxe de Venezuela. E foi unha nevera bella, abreu, me quitou a bandexa de por spam e díxome: este é o que lle dou á cadela, arroz en branco con corazóns cocidos. Pareceu-me precioso. E, sobre todo, máis que precioso, pareceu-me que era aquilo que eu veño facendo desde sempre, que é escoitar e ver máis cousas das que literalmente se viven. Canto tempo me queda? Bueno, non é casi nada. O mismo, esta publicación son historias de amor recollidas durante un ano a persoas maiores que viven na residencia viven ou vivían na residencia de Lalín, onde traballei eu, e na de Campo Longo en Pontevedra. Vou ler unha para ler despois outra cousa de aquí. Non tardo nada, porque escolli unha de 4 palabras. Di a señora Laura preguntando porque son historias de amor en 5 polas: amor a persoas, a animais, a plantas, a lugares, a obxetos ou prendas. A señora Laura díxome, preguntada por a persona a quen me quixera máis: o difunto de meu pai era un cielo. Ou a señora Dina, que retrataba a súa avó desta maneira: miña abuela Marcelina facíame huevos, dábame viño e defendíame. Esa capacidade de síntese que eu entendo que ten tamén a poesía, esa condensación, teño atopado moita xente maior a hora de falar pois, cousas coloquiais. Nas coplas tradicionais, bueno, hai unha que teño na cabeza de hai moito tempo. Cantaba a señora Amparo de Zobra: toda la noche me traes, atravesando pinares, solo por te ver a ti, cara de quita pesares. Unha señora da residencia onde eu traballei sufría unha demencia, entón estaba perdendo, depende da área do cerebro que che afecte, non? E un día díxome: eu non sei para que me sirven as mãos. E era literal, non sabía para que lle servían as mãos. E quería ler 2 cousiñas tan breves que unha delas é un telegrama. E a outra é unha tarxeta postal. Este telegrama merquei no Santiago por 4 euros, nunha feira de antigüedades. Por lo tanto, xa ten o suficiente valor. Non é que eu lle veña a dar aquí como... Non, ten. Pagar 4 euros por isto. E a miña avoa, cando tolo ten diñeiro, ten sorte o tendeiro. Este telegrama, cando un recibía un telegrama antes, os telegramas adoitaban traer noticias malas. Eu provocou unha convulsión casi ler o que poñía este. Foi enviado, aquí non pola data non mata selos, pero a señora díxome que era da época da Guerra Civil. Supoño que era unha persona que escapou para o estranxeiro, en concreto para África, e desde ali outra persona enviáballe á familia este telegrama. Por que digo que estas cousas, e antes de abrirse, ou unha vez que se len, teñen moito peso? Pois precisamente polo que se espera delas. Aquí hai unha historia pola que eu decidín recoller historias de amor e non de outra cousa,
que acontou despois de facer unha pregunta a unha tía desa moza que está aí, que lle preguntei cal foi a pena máis grande que pasou na súa vida, e díxome, literalmente, a pena máis grande que pasei na miña vida coincide no tempo coa alegría máis grande que levei na miña vida. E dixen, madre de Dios, e iso, eu estive 20 anos esperando por unha carta do meu home desde o Brasil. Cando chegou, eu collina, tuve tanta emoción que non fun capaz de abrila. Doume un ataque epiléptico, caí con el ao chao e dese ataque casi morro. E se teño que recoller historia de amor. Este telegrama, cando abrí, poñía 6 palabras. Su hijo en Nador está bien. En Nador. Eso é verdad gráfico, non? Que yo mando na calquera. Claro, que poñese na situación. Última. Isto vou facer un libro, non penses que o compro así para unha casa. Era moi común facer tarxetas postais indo o retratista, sacaba unha foto e por detrás poñenlle como unha impronta de este foi un postcard, carte postal. Esta señora enviaba isto a alguén e por detrás puxo para Manolo, esperanza. Mais escueto non se pode ser dicindo tanto ao mesmo tempo. Xa acabo. Vou deixar dúas cousas para decir despois. Por exemplo, iso é a importancia de escoitar. Paso á segunda parte. Dixen que quería falar de Descartes. E Descartes buscaba unha primeira certeza incontrovertible. Para chegar a unha verdade hai que ter unha certeza na que apoiarse. E ele empezou a analizar todas as incertezas, entre elas as dos sentidos. Decía que dos sentidos non nos podemos fiar porque nos teñen enganado moitas veces, por tanto, os sentidos non sirven para establecer unha metafísica. Xa que o noso entendemento interpreta ás veces erróneamente os datos dos sentidos, fagamos poesía. Porque a poesía deixa a un lado a verdade ontolóxica para aspirar a todos os campos da significación. Aspira a interpretar de máis que de menos. Hai imaxes nas que eu quero exemplificar isto. Unha delas é un día que eu entrei nun sitio e dixen, hostia, aquí corre algo. E despois, cando me quedei parado, deime conta que eran aplausos. Non era por mí, era nunha habitación do lado. E escoitábase moi baixo e confundino con algo. E iso para min foi iluminador, máis que pensar que son pardo que os meus sentidos me engañan moito. Pero o máis bonito foi unha mañá fría como a doce. Eu saí á rúa e non había xente ninguna. E diante, ali do cruce principal de la línea, había un andamio posto, estaban arranxando unha casa por fora. E non vi esa mañá un paxariño que eu identifiquei nun dos chanzos do andamio, que identifiquei cun papo rubio, remexendo as plumas, como remexen os paxaros cando van á auga se queren lavar, ou como fan as galiñas cando fan un burato na terra para se despiollar. Pareceume tan bonito e quedei ali pasmado mirando para ele. E de repente acheguei e me deime conta que non era un paxariño, que era a chama dun soplete. E dixen, hostia, que bonito que me engañen así os sentidos. Quería poñer unhas imaxes, son 3 ou 4. Teño uns segundos, non teño, poño despois na conversa. Dúas cousas, unha cousa, e a remarca. Gústame toda esa interpretación sobre o cotidiano, sobre os nosos propios erros, que me resultan extremadamente poéticos.
hai moito futuro para o tema da poesía. Eu teño nunha destas fotos unha faragulla de pan que en Monforte de Lemos caiu derriba dunha mesa metálica na que estaba tomando un café con outra persona. E miramos para arriba e topamos un gorrión desesperado. Estaba na cornisa da casa. Ese, sí. Ese é o tamaño da faragulla. Puxillo de do lado, esa faragulla de pan. Hai futuro, hai esperanza para todo. Por que motivo? Por este motivo. Un anaco de pan provoca unha avería no acelerador do CERN, que arrancará a mediados de mes. Esta é unha noticia do 7 de novembro de 2009. F. Ginebra. O acelerador de partículas do CERN, o Laboratorio Europeo de Física de Partículas, arrancará a mediados de novembro, como estaba previsto. A pesar dun pequeno incidente causado esta semana por un bocado de pan que caeu sobre o seu transformador eléctrico. Un portavoz do CERN informou onte de que o pasado martes un anaco de pan que creemos que transportaba un paxaro caeu sobre o transformador eléctrico do acelerador, o que provocou un cortocircuito nesa instalación que se atopa no exterior, causando o quecemento de dous dos seus sectores. Ademais, o incidente provocou unha interrupción do sistema crioxénico do acelerador de partículas. Os sectores afectados xa foron enfriados. Nada máis. Sí, a creación ten ese lado ridículo, ¿no? Pero irrenunciable. Aí está o fermoso da creación, ¿no? E aí está tamén o fermoso da tua mirada. A poesía non é o feito en sí, é a tua mirada sobre esas cousas. Son esas mulleres, como tías ves. Eu non son cartesiano, son kantiano. No, eu tampouco, Eu os cartos prendo para fora. Pero sí que, cando falabas do sentido, sí que me lembro ese poema de Calabro de Campos, cando di soségate, parasado, idiota, soségate, porque nada hai que esperar e, por lo tanto, non hai que desesperar. Entón, sí, falas dos sentidos, interésame moito, non? En relación ao poético, non? Pareceme que sí, que o poético sería un nivel de conciencia, un nivel de mirada, unha rexión na que se articulan os tres modos de ser, non? O intelixible, o máis sensible e o espiritual, non? Pareceme que esta imaxe, todos os exemplos que nos traes teñen esta, digamos, esta vertebración, non? Un pouco con esta idea do eterno, non? Da eternidade. Eternidade non un sentido de que algo que perdura no tempo, non? Senón que algo que está fora do tempo, non? Nunha rexión, nunha provincia que aquí le damos ese nombre de poeta. Digamos que, volvendo ao epígrafe do ciclo do encontro, atendendo a pregunta, non? Sobre que ten a poesía que pouco sale máis, todas a precisamos, non? Pareceme clave ese verbo precisar. Se resume moito da tua proposta, non? De cambiar, precisan todos a poesía que len. Pois no que corresponde a miña vehiculización artística, as imaxes, o cinema, sí que te podo dicir que se fan moitas películas, pero se precisan facer poucas. Ese é o problema, non? Cal é a motivación, por lo tanto, embrionar do feito creativo, non? Porque este feito tan ridículo, non? De crear, de intentar entender, de intentar crearse unha imaxe do mundo como irrenunciable, non? Como fermoso, nese sisífico impulso, non? Ditoso, sísifo. Penso que é unha das preguntas que de unha maneira máis consciente e inconsciente todos os artistas nos plantexamos, non? As imaxes que nos mostrou Álvaro tamén traballan nese sentido, non?
Foi un dos motivos polos que eu fun a Marrocos facer un obradoiro con rapaces en estado de exclusión social. Non foron eses os motivos polos que fun ali, pero unha vez ali sí que me interesou traballar con eles porque, digamos, esta pregunta de por que facemos imaxes sí que estaba, entendía que estaba dentro digamos, do meu consciente, non? Estético. Nese sentido, por iso traballei con este tipo de rapaces inadaptados, non? É da inadaptación da que surgen os desexos, as necesidades, os soños. Creamos porque queremos adaptarnos. A arte sería unha ferramenta, a poesía, para iso, precisamente. Antía falaba ao principio de tranquilidade, de remanso, non? Penso que cando ti falas con estas mulleres, cando ti as ves, ou cando algo tamén fai o seu proceso creativo, aliviase, non? Non me lembro como expresabas, dicías... sí, bueno, todas as túas expresións, non? De alguma maneira sublimen esta idea, non? Entón, realicei esta experiencia e foron varias as cosas que descubrí. Unha primeira, a mí me pareceu bastante fermosa, tamén significativa, era que os rapaces moitas veces, cando filmaban, eu daballes cámaras dos anos 70, unhas boles de 16 milímetros, e dicir, éramos unha película que se acababa finita, non o caso destas cámaras que xogan a ser Deus, que xogan a impoñerse sobre o tempo, non? O curioso é que moitas veces as cámaras non tiñan cargas de película. Eu dicía aos rapaces que non serve para absolutamente nada o que se facer, non sigas filmando porque non se vai a ver nada. Pero, sin embargo, seguían mirando por ese buraco, non? Seguían tendo esa necesidade de filtrar a realidade. Non o sei, en calquera caso estaba aí, non? Os rapaces de maneira obsesiva, non? Que me parece tamén que fai parte desa imaxe de eternidade que nos fai que moitas cousas cotiás nos parecen fermosas. Esa obsesión, non? Por filtrar, non? Por reinterpretar a vida, non? Por intentar quitar algo dela, capturar algo dela, sempre co propósito de devolverlle a mesma vida, a veces con máis vida, non? Ou polo menos ese é o compromiso do poeta. Entón estaba aí esa pregunta, non? Por que precisamos, non? Facer iso? Digamos que de maneira clásica, de maneira academicista, enténdese a creación como unha dicotomía, é dicir, eu, a miña esencia íntima, non converse coa realidade. Hai unha distancia entre ela e o real, non? Hai unha distancia. Eu penso que, claro, que é unha distancia que se pode percorrer en ambos sentidos, é dicir, podes ser o outro, ese é o compromiso tamén do artista, é dicir, sentir o que o outro sinte, empatizar con ele, pero tamén precisa esa distancia, non? A distancia, é dicir, podo ser outro, pero preciso ver as cousas dende longe, que dende verdadeiramente se ven as cousas, dende longe, non? Preciso a miña provincia persoal, ese topos imaginario, preciso a poesía, preciso que o tempo non exista horizontalmente, que brote verticalmente. Falabas de Descartes, a mí interésame Kant, porque interésame un par de cousas dele, non? A diferencia que fai entre o fermoso e o sublime. Interésame moito cando a xente di, pareceme moi bonito, non? Bonito que non é o fermoso, non? Pero no teu caso sí que apelas ao fermoso, non? Aí pregúntase, non? Que é ese sublime, non? Que é eso que non é fermoso? Un mar pode ser fermoso, unha galiña cavando ou pavoneándose ou galiñándose, agitando as asas do cu, non? As
plumas, non? Podemos dicir que é fermoso, pero non podemos dicir esa galiña é sublime, non? Sublime é unha idea, non? Digamos que esa sublimidade, ese aspecto poético das cousas sería, para min, tería moito digamos, de místico, non? No sentido de que hai unha relación á unicidade, é dicir, eu son a galiña, non se trascende esa dicotomía suxeto, obxeto, materia, espírito, vida, morte, non? É dicir, ti eres ese telegrama, non? Nese sentido, cando ti consideras fermoso iso, para ti é un alivio, non? E cando te das conta de que paga a pena. Fíxate, a termo paga a pena, que se gusta se interpretar o verbo, non? Paga a pena, paga sufrir, non? Vale, paga a pena. Hai tres, moi relacionado coa tua exposición, hai tres cousas, tres aspectos que a mí sempre me gusta, dos que me gusta falar ou que me gusta redefinir, non? Porque tamén é o noso compromiso, redefinir os conceptos, de interpretarlos, non? O mito de Narciso, non? A mí parece que cando ti ves esas cousas, ou na propia imaxe de Álvaro ao principio, digamos, ese reflexo que hai na auga, non? Pareceme interesante como se devaluou, non? Este mito, non? Como se malinterpretou, penso, non? Sempre tiven as miñas sospeitas, porque claro, Narciso, véndose nese reflexo, acaba convertindo-se nunha flor. Pero claro, se acaba convertindo nunha flor, porque hai unha consideración peyorativa, non? De Narciso, non? Claro, é castigado por prestarse demasiada atención, aparentemente, pero investigando, resulta que, lendo a Joan Dimassi, resulta que non é consciente de que se está mirando el mesmo. Pareceme que hai un descenso ontolóxico, non? Claro, é dicir, él simplemente está perdido na imaxe de beleza, pero non é exactamente él, non? Sigo falando de mirada, sigo falando da túa relación con todas estas cousas que nos traes, de beleza tan escandalosa, non? O caso que él, claro, pérdese nesa beleza, pérdese nese tempo poético. Por iso precisamos, non? Este feito, este xesto, esta fuga, como decías tú, outro termo que me parece tamén interesante, que o dixetes ti algo, o termo, falaches moito de verticalidade, nun sentido de trascendencia, obviamente son termos obrigatorios para falar de procesos creativos, non? De rezos, non? Sobre todo nun día como hoxe, tampouco se vai a rezar, tampouco a cualidade que ten de rezo, non? Non sei se o Papa lle vai a dicir, alguén lle vai a dicir que en realidad é Prisciliano, non? Quen está encargado en Santiago, non? Nós, dende logo, non lo vamos a dicir, non? As cousas, cando están na sombra e cando seguen sendo poéticas, non? Cando seguen sendo imprevisibles, non? Eu son unha persona crente, obviamente, pero o que pasa é que non preciso personalizar esa inteligencia creativa que penso que está detrás de todas as cousas, non? Dende logo non necesito tampouco, non preciso intermediarios entre o divino e eu, non? Entón, interésame moito o termo endiosarse, non? Que ten tamén connotacións negativas e que nos poden dar tamén do que nese intento que temos, digamos, de democratizar, non? A poesía, que é outro tema, non? Habría que preguntarse se verdadeiramente arte democrática. Eu penso que non. O meu último traballo é
película Chama todos os capítulos fala un pouco diso, non? Para da creatividade como máis cruel, afortunadamente, non? Que pode haber, por iso a arte é o que é, porque é justamente injusta, non? Como a vida mesma, non? Endiosamento é interesante, non? Un interpreta este termo como estar por encima de, por riba de, ver as cousas con superioridade. E a mí pareceme que non, que é moi fermoso o termo, que é estar en Deus, en Dios, en Diosado. Me pareceme que interpreto como estar nese tempo poético, ¿no? Estar nese espazo onde se desemantiza o mundo, ¿no? Can di que a beleza, na beleza dase, é dicir, cando un se confronta algo bello, dase unha armonía entre o entendemento e a imaginación. Algo entendes. Cando nos vemos as imaxes do Holocausto mezcladas cunha grúa no vídeo que nos mostra Álvaro, entendemos, ou polo menos de maneira inconsciente, enfrentámonos a ese impulso psíquico do ser humano, ridículo, pero irrenunciable, non? É dicir, a grúa, non? Esa imaxe e a consecuencia, non? Dese progreso, non? Que é a destrucción, a morte, non? Esas imaxes en branco e negro, ese choque que fan as imaxes, ese choque de tempos, non? Que é a ontoloxía do cinema, non? Pero claro, todo feito nun acto poético, nun acto creativo, convertido en algo fermoso, non? Kant fala diso, non? Fala de que de alguma maneira que nos cando estamos nun museo contemplamos e somos tens que avisarme cando me quede a metade xa non me queda nada de alguma maneira aliviámonos, descansamos cando entendemos, ou cando somos ao mesmo tempo espectadores creadores, é dicir, cando facemos o que se dice en estética, esa ciencia do sentir, as elementos creativos. Entón, penso que ese nun primeiro momento cando falamos de que bonito que fermoso eso é o que hai detrás, non? Penso. O que pasa é que, claro, hai unha etapa máis alá, non? Que é o sublime, o poético. É cando verdadeiramente estamos máis alá da linguaxe, máis alá do signo, máis alá das palabras. Eu intento que o meu traballo intento colocar a imaxe no borde, é imposible que a imaxe este máis alá da linguaxe, que é imposible que se desenmantice, é imposible que se silencie, porque sempre apela a unha interpretación. Pero sí que procuro, ou a miña intención é colocar no límite, onde pode evocar unha sorte de hospitalidade esencial, de silencio, que penso é a rexión, a poesía que dirixirse. Se lemos bueno, todos os poetas, non? Por eso que a palabra silencio é a palabra que máis sempre rematando, porque supoño que quedame un minuto, non? Un minuto. Gústame moito Saladín Rumi, o creador dos derviches, poeta Sofía, etc. Interésame moito cando di un verso que interésame pola idea, palabras de Mallarmé, Álvaro, interésame a frase de Mallarmé, de a poesía, esa música que se fai con ideas, non? O que pasa, claro, ideas que poden ser secretas, profundas, que teñen que ser, non? Inasibles, non? Para que se sanificasen. El di, Rumi, di, o cego cando ve, pode deixar o bastón. Nese sentido, eu moitas veces pregúntome se algo que agora preciso, que é a creación para adaptarme, para entender, para que sexa unha ferramenta de descoberta. A imaxe, desde logo, é moi fértil a hora de devolverte cousas, non? Se ti lle das, non? Se ti eres realmente con elas. Pregúntome, ás veces, se vou a precisar crear, non? Porque noto que me estou adaptando ou estou chegando a esa dimensión, a ese espazo en Deus, onde son unha árbore, onde son unha pita, onde son
unha pedra, onde son ese xoguete onde me vexo reflexado en vos, non? E non trascendo toda a dicotomía entre eu e o outro, non? Isto que obviamente tive que propoñerme a hora de traballar en un país que non é o meu, non? Esta relación de eu e o outro, esa outra rama da filosofía tan importante que é a outredade, non? Que soa para a outredade, non? Entón, penso que somos outro, ese é o desafío da poesía. Pois, imos por aquí. Que todos precisamos, que todas precisamos a poesía, e que incluso podríamos dicir non só que a precisemos, sino que se valora. É dicir, eu ás veces neste momento teño a percepción de que a poesía non se ve, mas sí é moi valorada. E que incluso cando as persoas que mesmo non teñen unha educación axeitada pois para se por diante dun poemario e son quen de achegarse ao significado ou á beleza que lle transmite un texto poético, valorana por enriba de calquera outra, non sei, de calquera outra producción artística, digamos, non? E que a poesía está en todo, e eu digo que efectivamente é así, porque calquera cousa, obxecto, idea, imaxe, feito, sentimento, é motor de creación. Pois está falando da beleza, pois está falando do que dá conta, un acontecemento vertical no tempo horizontal. E de eso explica moi ben, con unha frase moi curtiña que o esplendor do acontecemento non é o que sucede, o accidente. É o que debe ser comprendido, o que debe ser querido, o que debe ser representado no que sucede. Penso que ten que ver con, por exemplo, con ese momento do que falas do charco, do pasado, ou do soplete, que ao final era un soplete no andamio, ou con ese telegrama, ou con todo este tipo de cousas, non? O sea, ao final o importante é que somos nós os que proxectamos nun obxecto, nun ceo, nun momento, nun instante, somos os que proxectamos ese acontecemento e os que somos os que, digamos, intentamos comprender que é o que nos pasa. Digamos que eso para mí é unha definición do que é o poeta. Antes viña de Camariñas para aquí, na radio galega, a radio gallega, como dicimos nós, escoitei unha noticia fundamental que vos non estades enterados, porque desde aquí eu teño acceso a esa información, que o Santo Padre vai tomar o primer prato empanada de bacalao con pasas. Tamén un pan con forma de petilla, en forma cónica, piramidal. Esa é unha primicia mundial da radio galega que é importante e interesante, pero é un pouco apuntando o que falaba desde a interpretatio, do punto de vista, da perspectiva. Pois creo que eso da empanada de bacalao con pasas, non sei se iso é un acto cipario, un sacrilexio gastronómico, non sei, unha pérdida de identidade, non? Porque a empanada de bacalao que te pasas, ou se pode interpretar como un aviso subliminal, non? Cara ao sincretismo, o bacalao masculino, pasa femenino, lleno llano, mariento occidente, como a muller se pode integrar na Igrexa Católica. A mellor é un aviso subliminal que o prelado de Santiago quere lanzar ao Papa. Non sei que vos opinades sobre eso, a mellor quero explicar o que dice. Non sei, en realidad as excusas cotidianamente. E o do Papa vai dar para moitas teses. Non é cuestión de cerrarlle portas a ninguén para que estudie o tema. E a mí gusta unha panada de bacallau con pasas. Gusta moito. Entre eso e o que decía aquí Marta, dásme por pensar que somos medio xaponeses, no tema ese do pararnos nunha imaxe. Reformulabas diferentes títulos da mesa que poderían ser, un deles foi precisamente iso de onde si precisamos todos a poesía que lemos. E, bueno, me gustaría que afondaras un pelín máis nesa idea. E se precisamos todos a poesía que lemos. Pois non sei saber. Porque a veces os títulos tiras así 8, sobre todo cada provocar.
Perdona, además dixeche claramente que ti plantexabas preguntas, non daba resposta. É verdade. Moitas gracias, Eduardo. Entendo que desde a organización se me pregunte por títulos para outros anos. Quizá, a tenor do que eu falei da poesía popular ou da oralidade, entendida sinceramente, ás veces eu escapo de modo natural do academicismo e ás veces hai xente que leu moito pero que non sabe máis que falar do que leu. A iso me refería cando decía o da se precisan todos a poesía que leen. Se sendo capaces de desvestirnos, e todos os que estamos aquí escribimos, provimos dunha tradición lectora. A idea é que eu descubrí, ou calquera, non pode descubrir, ou polo menos atreverse a decir, vale, tiro o que eu li, que é capaz de decirme a mí o mundo. Esa é unha provocación a facer de outra maneira, non? Era iso. Moi estimulante a mesa para ver os tres, foi fantástico escoitarnos. Un pouco fiando con algo que dixo Celso, para mí unha das obsesións persoais é procurar a unidade mínima poética, non? Entón, sempre estou buscando, facendo probas, experimentos en cantas palabras pode resultar unha unidade poética, non? Interesoume moito porque cando recibín ese agasallo maravilloso dos corazóns de Celso, o título, o primeiro que li foi o título, e pareceume dunha potencia poética impresionante. Despois, cando li o texto, averiguei que era unha cita literal, e foi como un golpe de esa literalidade, foi un golpe do real, e foi casi unha acusación, un prexuizo, porque se é literal xa non é poético. En que momento de xa? Aí está o chollo. Claro, entón... Se é literal non é poético, pero literal está ao final o libro. Claro, entón parece un... Non, sí, porque precisamente foi iso que me interesou, non? Recoñecer que nesa literalidade había algo tan potente, non? Sabes o que é iso? É o mismo cando dices, teño unha moza, hostia, e enteraste que é astronauta, e me cago en tal. Por que me teño que enamorar dunha astronauta? Que esa non é que diga vive en Santiago, vou a ver. Bueno, entón, iso por unha banda, a unidade mínima na que podemos atopar o poético, non? E despois todos vos referistes continuamente á mirada, non? Está claro que é na mirada onde está a poesía, e despois están os afortunados que consiguen trasladar iso a un canalizado, non? Imaxe, palabra, da igual. Pero quizás por conexión con Celso, non? Conexión poética, e polo seu traballo, eu cando coñecín a obra de Celso, fascinoume o poder que ten para... É como o estado de alerta no que está para atopar iso. Creo que esa mirada, hai xente que a ten máis avanzada ou non sei, pero creo que Celso é unha desas persoas que simplemente está continuamente alerta e é quen de ver poesía en un telegrama de 6 palabras, non? E os demais, hoxe, vimos poesía porque ti
subliñaches, puxiches o índice sobre esas 6 palabras, sobre 2 palabras, non? E iso conecta ca a unidade mínima, non? Para min. Porque se eu saio á rúa e leo esas 6 palabras, non sei, non? Ata que punto é preciso un contexto ou estar reflexionando para tocar iso. Pero o que é certo é que toda a arte, a poesía, métese nunha cidade chea de interpretacións, meteste en algo que xa ten moitos séculos, e realmente, a pesar de ter moitos séculos, creo que consigue estar de acordo co que fai cando descubre que fai algo que non se fixo nunca, o que fai algo que lle sirve para ele, e que entende que é poesía dentro de toda esa tradición, non? Pero eu xoguei con ventaxa porque eu expliquei e puxe unha perseverancia e non temo a decir que era un telegrama, cando se recibía un telegrama, porque se recibía, claro, e é como a... bueno, iso. Pero de aí que queramos pertencer a esa familia de demonios, non? Que é a familia dos artistas, porque cando ti lees o telegrama, a mí o telegrama dame igual, que o que me alivia, o que me sublima eres tú. Xa, pero claro, que a mí sublimou o telegrama cando toquei. Onde está a poesía? O sea, iso é moi interesante. Entón, está na explicación ou nesas 6 palabras? Ou é unha cousa moi absoluta? Está no ollo de Celso cando ve o... é moi breve. Está no ollo de Celso cando encontra o telegrama e está no ollo noso, vemos o dedo de Celso mostrando o noso telegrama. Pero sempre está no ollo. E fala dun ollo interno. Non os invidentes quedarían descartados. Sí, a verdade é unha cuestión de mirar. Podemos ser máis libres ou menos depende de como deixamos a vida. Eu quería dicir unha cousa, antes de que ti digas nada. Dixe unha tontería ahora grandísima. O de o ollo interno, se non o cego non poderían facer poesía. Pero ten un porqué. Decías ti que o cego cando ve pode deixar o bastón e eu instantaneamente apareceu na cabeza outra cousa e apareceume gracias a que toda a relación que eu establecín de comunicación e de escoita me levou a pensar esa frase ampliada, que o cego cando ve evidentemente pode deixar o bastón pero non pode deixar o campo pola compañía, non polo traballo. Iso é o que me pasa a min. Eu podo andar cando tes a percepción do que buscas, pero eu cando nombro algo, agora venme remangada a persona e venme remangada afectivamente. E iso para mí dá un peso e unha dignidade enorme, e eu son o salvo-conducto desa dignidade. Co cal eu teño que fiar moi fino. Non podo ser inxenuo, nin podo ser presuntuoso. Teño que ser humilde, no mellor sentido da palabra, porque non ven de mí nada máis. E eu, cando traballei coa xente maior, era iso. Conseguías abrir unha canle para que eles falaran, decías, joder, aquí está, senón todo parte do que é importante non só para mí, senón para a sociedade. En relación a todo isto, vou poñer esta imaxe. A imaxe en si non é a obra, pero vedes o cubiño que hai aí. Isto é unha obra dun brasileiro que é Ciro Meirelles, e foi unha das obras de arte máis impresionantes que eu recordo, porque ese cubiño estaba disposto nunha sala de 500 metros cuadrados no centro. Entón, é como esta pedra que trae aquí Celso. As tiramos ao río, quedan entre outras pedras, xa está, xa se perdeu. E de feito, creo que detrás de... a historia que hai un pouco detrás, creo que a veces se chama Cruz do Sur ou algo así. En mitade do cubiño de madeira está feito dun tipo de madeira e outra mitade de outro, non? Que ten certa simboloxía cas tribus do Amazonas e con todo este tipo de historia.
Independientemente de que non coñezas ese contexto político que pode darle o cubo, a mí me chega simplemente con ese feito cando entrei nesa sala que de repente alguén ten os collós de poñer ese cubo no medio de 500 metros cuadrados. Está me sinalando non só o cubo, senón o baleiro. A mí me parece impresionante poñer 500 metros cuadrados alrededor deso. Claro. Pero quero dicir que estamos, falabas ti, por exemplo, cantas palabras necesitan ou cal é a unidade básica para crear algo poético. E que a palabra en sí non é poética, dentro do punto de vista. O sea, son as nosas proxeccións e os ecos que se producen, os choques, as confrontacións, as resonancias entre as palabras, entre os obxectos, entre momentos, entre instantes, ese choque que produce algo poético. Pero somos nós, ao final, quienes proxectamos o poético nas cousas, ¿no? Digamos así. En este sentido, quería mencionar, digamos, unhas accións que o artista brasileiro propón para que a xente se quede as faga, actos poéticos, entre comillas. E hai un deles que recordo que me contara Celso, que creo que o puedo mencionar, non? Entón, a ver, que teño por aquí, sí. É unha acción que se refire ao espacio-tempo. E o que propone quedarse sen beber auga 24 horas e despois beber medio litro nunha pequena vasilla de prata, moi lentamente. Si eso é un regalo que te dá, que ti podes facer, proxectar o que pasaría, non sei, para mí hai algo nesa especie de enunciado do exercicio que dá igual se se fai ou non se fai. O sea, creo que hai arte como unha especie de regalo que o artista te dá para que ti aí proxectes, digamos, bueno, tamén se quere facer, podese facer. Pero... Si o poético é un modo particular de ollar, a cuestión é se é formulable, se existe unha fórmula. Porque supoño que moitos dos que estamos aquí o que queremos é treinar xusto nesa fórmula. Entón, existe unha fórmula para cada un e un desexo de aprender ese modo de ollar todos os días, ou non existe ningunha fórmula. É algo totalmente misterioso que só se descobre que sucedeu no concepto poético xa feito. Esa é a pregunta. Si credes que hai unha fórmula, si cada un de vos ten unha fórmula particular de aproximarse ou de provocar a visión poética. Todo o mundo ten unha consideración da beleza. O sea, todo, absolutamente todo o mundo cree que algo máis fermoso que outra cousa, ou que bonito, ¿no? Ou expresións desta índole. De unha maneira, digamos, máis profunda e meditada, claro, penso que, repito, de maneira inconsciente, todo feito artístico ten implícita esa pregunta. Gracias ás palabras aprendemos, ¿no? O mundo, ¿no? Outra cosa é que as consideremos válidas ou non, de logo teñen as súas limitacións. O que sí me parece certo é que cando ve a un artista plástico, un músico, un poeta, moitas veces se lle tapan o nome, e supoño que isto mellor no que hai na mesa de despois, que vai falar sobre os premios poéticos, non? Os premios literarios. Hai unha cousa que, ainda que o nome vai en secreto nunha plica, ti lendo dis, ostra, isto ou é de fulano, ou moito se parece isto a como escribe fulano. Hai un estilo. Ese estilo está arraigado na identidade máis profunda das persoas. E vou explicar un mecanismo que eu traballei e do cal o deducín facilmente. A pesar de que un pode cambiar de estilo sucesivas veces, non? Durante a súa vida de escritor ou de artista. Pero ese eco, non? Ese resonar. Cando eu traballei na residencia, unha dos traballos que facíamos era pintar. Pintar sin dar pautas. Entón, o primeiro que fixemos foi manchar papéis. Con eses resultados, 3 meses despois, eu presentáballe ás persoas
unha mancha súa e dúas manchas de outra xente, nin tan diferentes nin tan iguais que poderan dar moito lugar a confusión. E o curioso é que isto que se facía con xente con demencias, non houve unha sola persona que non recoñecera, xente que non se acorda deste momento pa este do que fixo, que non recoñecera a súa impronta. E máis, había xente que decía: eu non pintei. Cando lle preguntabas cal destes pintaches, eu non pintei, cal che gusta máis? E sinalaban o seu. Ni unha sola persona de todas. Estábamos falando dunha das maiores abstraccións que pode haber, que eran manchas de cores en papel, feitas en medio minuto. Só quería deixar unha pequena reflexión que me acaba de xurdir para que se comente agora, se non dá tempo, pois para que se haya noutra ocasión. Sei que ata agora estivestes falando máis ou menos na mesma liña, casi chega o punto no que eu acabo reflexionando sobre que se está comparando a poesía co sublime, coa beleza, con todas esas expresións de felicidade, non? No concreto ou no abstracto. Pero, en realidade, pareceme que reducilo moitísimo no sentido de que a mí, por exemplo, a poesía que máis me chegou, me chega en xeral, fala ou expresa cousas atroces, e iso non deixa espazo á beleza. Non me refiro a momentos nos que, partindo dun caso triste ou que te faga reflexionar sobre calquera cousa estremecedora, poida sacar pois unha sensación que tamén poida levar ao sublime. Se non digo, refírome a cousas que non deixan espazo a esa beleza, que sinceramente non cabe, porque é estarrecedor, porque as palabras que se transmiten, o salvoconducto tamén é moi duro, non relaxa, nin alivia, nin descansa. Entón, pois gustaríame tamén que en algún momento destes encontros se dese tamén un pouco máis esa outra perspectiva, como iso nos pode axitar para transformar ou pensar en actuar sobre a realidade, non só que esa realidade actúe en nós como sensacións ou como percepción de imaxes. A beleza non ten unha connotación positivista, é dicir, no sentido de o bo e o malo, non, a beleza está máis aló disso, está nunha extramoral, non? Eres ti que lle dá esa connotación positivista. Falamos do holocausto, falamos das imaxes que nos mostrou Álvaro, por exemplo, eso nun primeiro momento. Estou de acordo contigo que a poesía e a beleza xurde de armonías e desarmonías, como no caso da música. En un segundo caso, non estou totalmente de acordo contigo, é dicir, penso, isto é moi subjetivo, é dicir, eu sei que a vida é injusta, é así, parto desa base, é dicir, non vou a perder tempo a preguntarme por qué, a través do meu traballo, é dicir, se preciso verdadeiramente a poesía é para trascender iso, é para, se teño unha responsabilidade de ter unha resposta afirmativa ante o real. Eso foi, por lo menos, a decisión que tomei traballando con estes rapaces, non? Que, se queres que falemos do negativo, podo che falar horas dos seus casos, non? De nenos prostitutos polos seus pais, nenos violados, etc. Con que pasiva, pois sí. A hora de, perdón, non sei, falo che do meu caso. Eu, agora de facer unha película sobre estes casos, sobre estes rapaces, dende logo non estaba interesado en estilizar o drama, porque o drama é algo máis compreso do que queremos. O drama non está máis aló das diferencias de clase, de sexo, de raza. O drama, non faremos de drama, faremos de inadaptación. No caso do poeta é grande esta. O que me propuxen facer é un proceso estilístico, que é algo moi distinto dunha estilización do drama. Porque cando estilizamos o drama perde. E entón a proposta que lle fixen estes rapaces e que me fixen a mí mesmo foi facer un acto afirmativo. Non... perder o noso tempo en preguntarnos cal vai ser a nosa resposta ante esta realidade justamente injusta, porque a propia natureza así caótica se observa que
hai unha frase de un artista de Francis Alice que estaba escrita nun muro na súa última exposición que dicía literalmente: ás veces facendo algo poético pode mudar en político e ás veces facendo algo político pode mudar en poético. Pero non sempre o político está no poético, pero sempre no poético está o político. Exactamente o que está dicindo, creo que todo poético é moito político. Como unha acción en sí poética pode, polo contexto, derivar en algo político e viceversa. E que o importante é o xesto, a actitude, máis algo do temático. De feito, teño aquí unha imaxe de que creo que ilustraría isto. Bueno, que vai caminando cunha lata de pintura que vai botando o rego de... Esto fixo en Brasil, creo, en Sao Paulo, que foi considerado como unha reflexión sobre o camiño, sobre o feito en sí do paseo, non? Cando fixo en Jerusalén foi unha connotación política sobre o límite, a liña, que non tiña en Brasil. Entón, é o mesmo xesto, pero segundo os contextos, como que pode derivar en algo moito máis político, mellor. Bueno, pois... Eu quero decir unha cousa, Rapidísimo. Sí, rapidísimo. A mí o 98% da poesía non me gusta. Para calquera tipo de discurso, o discurso tráxico, o discurso perverso, está na poesía. Non entendo que todo o material que se dera aquí teña un contido bonito, entendo que sí, a mesa derivou un pouco quizá hacia esa idea da poesía, pero é un formato de aprender informacións. Se un escolle algo que ven nun libro de poesía e ti defines con esas características, en primeiro lugar teríamos que empezar a facer unha... a ver que metemos no poético e que non metemos no poético, que metemos no poético, que metemos no noticiero. Por que? E aquí vai o tema da necesidade. Por que ti escolles desa poesía ou escolles saber deso nun formato que se di poético e non outro tipo de formato? Por exemplo, penso eu nos cantares de Cego, que a min me gustan moito, e tragedias máis grandes que neles non as teño escoitado. Un cambio provocaban unha atracción enorme o escoitadas. Unha cousa é a tragedia e outra é a escoita da tragedia. Unha cousa é a pena e outra a escoita da pena. Me parece moi ben que fixeras inciso neso, porque me parece que así queda efectivamente a mesa máis equilibrada, pero quedaría pé a derivar en 3 ou 4 xornadas máis. Ben, pois continuamos entón coa xornada. Fomos un parón de 5 minutos e comenzamos a seguir de mesa. Moitas gracias a todos. Cada día que pasa irás te sorprendendo, comezas a entender ou acabas esquecendo. Yo que un día foi todo xa non ten trascendencia, seguiu pasando tempo e con ela a inocencia. Vendo un pouco teu redor, agora daste conta do que merece a pena, do que en realidade importa, do que en realidade importa.